Lousame afondou na violencia de xénero coa xuntanza da Mesa de Coordinación Institucional fronte a esta violencia. Afondouse nas actividades realizadas para sensibilizar en igualdade e previr a violencia contra as mulleres. O Salón de Plenos de Lousame abriu as súas portas para acoller a 17ª xuntanza da Mesa Local de Coordinación Institucional fronte a violencia de xénero. Esta reunión estivo presidida pola Concelleira de Igualdade e Servizos Sociais, Silvia Grafojo, e nela debatéronse diferentes cuestións. Un dos puntos a tratar foron as actividades que se impulsaron dende esta área nos últimos meses para sensibilizar en igualdade e tamén para avanzar cara á prevención da violencia contra a muller, ademais de analizar a programación que se realizou polo 25 de novembro. Púxose sobre a mesa a formación ofertada pola Consellería de Política Social e Igualdade para as mesas locais, ademais de compartir información sobre as actuacións que se realizaron no ámbito municipal lousamián e nas novidades nos procedementos. A xefa da Unidade contra a Violencia sobre a Muller da Subdelegación do Goberno da Coruña participou na mesa de xeito telemático. A xuntanza contou con representantes da comunidade educativa local, do Centro de Saúde, dos Servizos Sociais de Lousame, da Concellería de Igualdade e do equipo Bioxen da Garda Civil de Noia.